Os salsiticos. Pero mira que guarra, dime que vai quedar na casa estudando para non quedar comigo e marcha de festa. Puta. Buenos días, Mar, ¿qué tal? ¿Cómo va todo? Buenos días, buenos días. Onte montamos la vega, verdad? É que quedounos hai que repetir, unha tardaza. A ver cando repetimos. Non sei que lle pasaría a Carla, Sí, chegou o último antes. estaba mal. Sí. Buenos días, Carla. Carla, topaste ben, non tes boa cara. Máis ou menos, non é demasiado. E logo, que che pasou? Tive montar en toda a vida con Pablo e deixamos. Joder. Pero ti estás ben, atopaste ben? Sí, claro, non podo deixar que ninguén decida por mí. Eso é moi importante. Sí. Exactamente. A menos ese que lle pode. Non vou permitir que me controles as miñas redes sociais. Non vou permitir que dirixas os meus pasos. Non che vou dar os meus contrasinais. Visto como eu quero, non como ti me digas. Non che teño que dar explicacións a donde vou. A miña vida é miña. Non respetamos, e ti?